Dixo Martin Buber, filósofo: "Quien dice tú no tiene algo, no tiene nada, pero tiene una relación". Hoy en día estamos perdiendo por completo al otro, a ese tú. Eu tiven unha relación cun tipo e non entendín que pasou, nin o quero entender. Entendín moitas cousas. E houbo un momento no que reaparece bueno, estas tonterías, non? Do presente, que dá igual que teñas 20 anos que a 50. E o tipo dixo algo sobre que eu o coidara moito, que lle fixen agasallos e cousas así. E eu pensei, sí, porque eu son iso. E deime conta de que ese intento de reconexión non tiña nada que ver comigo. Se eu agora son ese tipo, non estou dicindo ti es isto, ti, non? Eso que na filosofía din esa otredad, que sería eu cara a el, non a estaba tendo en conta. O que o tipo estaba dicindo é: eu recibía isto. Vale, podemos entrar na incapacidade dunha grande maioría dos homes de vernos ás mulleres como a suxeito. Pero desmontámonos desa parte e faltaba esa otredade. Si, eu non era eu. Eu era só o que el sacase para si. É esa idea actual que despois vemos en todos esas apúntate ao meu curso para que non che escape, para que volva, para que se comporte como ti queres. Porque o outro, ata cando queren, non é outro. É o que eu quero recibir dese outro. E hai conexión, pero non hai vínculo. Fala tamén Byung-Chul Han do Eros. O Eros é algo que se enfoca totalmente á outra persoa. Recoñece a outra persoa como a ese ti, ese outro que non son eu. E aí nace o vínculo desde unha distancia que é máis humana, máis espiritual, máis propia do vínculo. Que non é física, que non é esa cousa para que nos están a xente nova, non? Adestrando, anótate ao meu curso para romper esas distancias, senón que é unha distancia que ti humanamente recoñeces cando sabes que a outra persoa non é túa e o que fai a outra persoa non ten que reportarche a ti un rédito. Eu creo que se entende. Iso si sería amor. E hoxe, con todo este xogo, que o vemos todo o tempo na rede, parece que rompemos con a idea de amor romántico e así, que seguía un guión, para seguir un novo guión que trata precisamente de que non exista o outro. E iso sí que nos deixa realmente isoladas.
o uso, ese utilitarismo nos vínculos, produce moito isolamento. Porque eu só son fronte ás outras persoas. Como a ser social, eu son fronte ás outras persoas. Recoñecéndoas como outro. Absolutamente completo. E aí, ese eros, desde o punto de vista máis humano, non? Como fala a filosofía, non rompendo co amor como construción social, ese eros está sempre orientado ás outras persoas. Ese eros que acontece todo o tempo na túa vida. Cando vas pola rúa, te cruzas con outras persoas, interactúas no teu traballo, e si, as túas amizades e todo, ese eros ten sempre en conta a todas as persoas que te rodean como seres completos, independentes de ti, que están lonxe de ti. Pero para vincularte precisan que ti te enfoques a esoutros. Daquela, cando alguén te ve como importante, pero por aquilo que recibe de ti, esa persoa non te ve. Esa persoa non ten distancia contigo porque ti non existes. Só existes en tanto o que ti fagas lle dá un rédito. E romper con iso é romper con algo moi real na actualidade, que é romper con ter un ecosistema afectivo que é un mercado. Preguntábame a Abracadabra por aí que opinaba eu das apps de citas. Eu opino que reproducen moi ben esa sociedade do consumo de vínculos, do infinito, da posibilidade infinita de elección, que nos leva, que isto describiuno moi ben Bauman en Amor líquido, a ter moitas conexións e non ter ningún vínculo. Eu non o sei explicar, porque a min flípame como hai xente explicando como se isto fose como romper iso. Eu non o sei explicar, mas eu sí que sei que ti humanamente podes romper todo aquilo que eran só conexións e quedar con eso que son vínculos reais, onde a outra persoa te ve como alguén completa e totalmente diferenciada dela, onde todo o que ti fas importa por quen ti és e non polo que esa persoa saca de ti. E ti actuar desta mesma maneira. Esta idea ás veces de quen che aporte, pois ao mellor hai que deixar de velo así, non? Para non caer nese usar a outra persoa. Amor incondicional, amizade incondicional, na que a min non estou valorando o que a outra persoa me aporta, senón o vínculo en sí. Mas non é bo de explicar. Eu poñolle así as palabras se a alguén lle sirve. O outro, como alguén, non, que eu, por exemplo, teño uns poucos vínculos, non? Que queres deles? Nada. Quero que existan e que sexan. E eu querolles así. As persoas cas que interactúo a todos os niveis non quero nada delas.
quero que existan e que sexan. E despois, cando hai coincidencia, eu orientarme desde ese eros a esas persoas e velas. E xa estaría. Non hai un manual. E seguimos tendo un manual para vincularnos. Non existe un manual. Eu quérolles e quérenme, eu son, e esas persoas tamén son, eu non quero que muden, só que no seu ser, na súa maneira de ser, ese eros o orienten a min. Se queren, si, e cando elas queren e eu quero, aí si nace un vínculo real, un vínculo humano. Non é unha transacción, non é un intercambio, é amor. Porque a amizade é unha forma de amor, non? É afecto real. Xa me gustaría a min poder facer un reel en 10 pasos, vas conseguir que o teu ecosistema afectivo sexa auténtico e real e que te queiran polo que és. Non o sei facer. É algo epistémico, non? É como ti decides estar e todo nalgún momento vaise reaxustando. E quen non queira, pois, polo mundo que é longo.